Estamos nunha zona moi poboada da cidade, onde vive moita xente nova e tamén moita xente maior. Vemos que os lugares de esparcimento que teñen son reducidos, fundamentalmente os dirixidos aos cativos. Hai unha demanda por parte do barrio de melloras a todos os niveis, pero tamén en canto a esa necesidade de contar con espazos públicos. É certo que estamos diante dun parque, pero dun parque que ten unhas características moi especiais, fundamentalmente pola pendente que ten o terreo. Vemos ademais que a zona que está acondicionada é a zona baixa, a máis lonxana ao núcleo do barrio, porque é o que é propiedade municipal a día de hoxe. Sin embargo, na parte de arriba non hai nada acondicionado. Entón, a proposta que o Bloque Nacionalista Galego lle fai ao Goberno Municipal é que, dado que se está actuando na liña de expropiación dos terreos, que se está facendo unha escolleira, aumentar esa escolleira e aproveitala de tal maneira que poidamos facer unha plataforma á altura da Ronda das Fontiñas que nos permita crear un espazo público, que nos permita crear un espazo de estar no centro do barrio e que ao mesmo tempo nos permita tamén trasladar a zona de xogos infantís que está no fondo do Parque dos Paxariños para esta zona de arriba, para que realmente poida ser utilizado por aqueles que máis demandan os espazos públicos, que son os cativos e a xente maior.